O Partido Socialista de Pontevedra agarda que o BNG mova a ficha para retomar as conversas para formar goberno. Hoxe aseguraron que seguen dispostos a falar e recordan que hai 15 días que os nacionalistas teñen sobre a mesa un documento coas súas propostas. O Partido Socialista mandou o documento e pediulles que poñan data e hora para sentarnos. Poño eu, se queren, e espero ali a ver se veñen, pero, quero dicir, o paso está máis que dado. Depende de que eles nos digan que día e que hora se queren reunir. O que digan, ali estaremos, non hai ningún problema. Non, insisto, non imos de vacacións, estamos aquí todo agosto. Deste xeito, 4 dos 5 edís socialistas na Corporación Pontevedresa, encabezados polo voceiro Iván Puentes, saíron o paso das declaracións feitas o luns polo alcalde da cidade. Recordemos que Miguel Anxo Fernández Lores deu por suposto que non querían reeditar o bipartito. Non nos imos deixar guiar nin por perrenchas, nin por egos, nin por ningún tipo de dogmatismo. Nos imos actuar con responsabilidade e vamos a seguir nesa mesma liña. E, por tanto, é radicalmente falso, absolutamente falso, que o Partido Socialista teña decidido non entrar no goberno municipal. De feito, Puentes defendeu que un goberno bipartito sería o máis axeitado para facilitar a gobernabilidade da cidade e asegurou que até de agora a maioría das accións do goberno levan selo socialista. Inaugurouse a ponte nova do ferrocarril sobre o río Lérez do Partido Socialista. Foise outro día a supervisar os traballos da nova ponte na Rúa da Tablada, dese novo treito do Río dos Gafos que vai ser recuperado, obra financiada e deixada en proxecto e contratada polo Partido Socialista. Nas próximas semanas entrará en funcionamento o Parque de Auga ao pé do Río Lérez, o novo parque en San Roque, no Campo da Torre, obra tamén do Partido Socialista. Puentes lamentou tamén que a localización da feira ambulante na Alameda e a reapertura parcial ao tráfico de Raíña Vitoria, os únicos puntos de discrepancia, dixo, entre as dúas formacións, teñan o suficiente peso para frear as conversas entre BNG e PSOE.